Os maiores de 60 anos están convidados á xuntanza de confraternidade da Pobra que se celebrará o día 2 de decembro nas instalacións do Pabillón de Venecia. Os interesados en asistir poderán reservar a súa entrada na Casa Consistorial dende o próximo luns día 14 ata o 29 de novembro. O prezo do menú é de 15 euros. O menú que vamos ter para ese día vai constar de 2 mariscos, peixe, carne, sobremesa, café, bebida e incluso licores. Vai a ser ben completo. E teremos tamén ao comezo unha actuación do grupo Técola e despois para o baile acompañaranos Mar da Vila Trío. Para a organización deste xantar, a Corporación Municipal aprobou unha partida de 40.000 euros con cargo ao remanente de tesourería. Aprobar un crédito extraordinario de 40.000 euros que realmente non é o gasto que supón para o Concello, porque a actividade se financia entre as aportacións de empresas, casi nun tercio, casi outro tercio polas entradas das persoas comensais, que o precio é de 15 euros, e o resto pois o terá que completar o Concello, non? Pero temos a obriga de orzamentar a cantidade total necesaria. Precisamente, dende o Concello quixeron agradecer a colaboración das numerosas empresas e casas comerciais que, ademais de financiar parte do xantar, colaboran coa doazón de produtos a sortear entre os asistentes.